Aquí a pregunta é, Héctor, en termos de saúde, por que tan importante por este cerrollo as bebidas enerxéticas? Porque as bebidas enerxéticas non son recomendables en ningún tramo de idade, ao final son bombas de cafeína e bombas de azucre, pero son especialmente perigosas para os nenos e para os adolescentes, e o seu consumo está especialmente disparado precisamente aí, entre nenos e adolescentes. E o problema é que ao longo prazo non sabemos exactamente cales poden ser esas consecuencias dese consumo tan grande de cafeína neses nenos. Pero como podemos ilustrar, que xa o fixemos aquí unha vez, Héctor, como son de perigosas estas bebidas? Pois mira, ti pensa que, por exemplo, entre os nenos menores de 10 anos, o 16%, o sea, casi 2 de cada 10, consumen bebidas enerxéticas unhas 4 ou 5 veces á semana. E eses pais que lles mercan, por exemplo, estas bebidas enerxéticas, os que lle dan os cartos, e que logo que ademais ten ese envase no súper que chama tanto a atención, claro, con tantas cores. É que parece un refresco realmente. Ves o neno coa lata que parece que está bebendo pois un refresco de laranxa calqueira, pero está bebendo unha bebida enerxética. E ti lle darías o mellor os cartos para mercar ese refresco, porque non sabes o que ten, pero ti levaríalo ao bar e poñeríaslle 4 cafés sobre a barra e dislle ao neno bebe os 4 cafés de golpe e toma todo este azucre que teño aquí. Sobre todo eses 4 cafés, levar o neno ao bar e dicir ponlle 4 cafés e que os tome de golpe. É dicir, un frasco dunha bebida enerxética equivale a 4 cafés de golpe. 4 cafés de golpe. Entón, claro, son 160 miligramos de cafeína. Claro, quen levaría o seu neno de 10, 12 anos ao bar, é dicir, ponlle aí 4 cafés e que os beba de golpe. O propio do bar diría, pero que lle estou dando? E a xente que está no bar diría, pero que estás facendo? Sin embargo, vémolo con esa lata que temos aí de medio litro de refresco, que parece un refresco, pero non o é, e vémolos pola rúa, vémolo pola calle, vai ao supermercado e a merca, e claro, realmente está metendo de golpe toda esta cantidad de cafeína. E que impacto ten esta cantidade de azúcar a vez no noso organismo, Héctor? Pensa que nese momento o neno está tendo esa subida de azúcar que ao final está provocando un efecto de excitación no cerebro mezclado co da cafeína, que ten tamén ese efecto de excitación sobre o cerebro e sobre o sistema cardiovascular. Isto vai ter un impacto directo tamén no aprendizaxe. Ese neno que está en plena formación e que vai ter ese impacto directo nos estudos, pero tamén vai ter impacto directo sobre a súa saúde cardiovascular e sobre un cerebro que se está formando e que non sabemos, insisto, a longo prazo que consecuencias pode ter. E sobre as bebidas enerxéticas que agora imos ver hai moito mito tamén, non, Héctor? Sí, hai demasiado mito porque pensamos moitas veces que, bueno, vou tomar isto porque estou me quedando dormido e teño unhos exames, non? E vou tomar unha lata destas, a grande ou a pequena, porque vaime espabilar e vaime axudar a memorizar mellor, non? Ou incluso, bueno, veíamos aí ao gimnasio fai un momento, vou ir ao gimnasio, quero perder peso e vou tomar unha destas que din por aí que pode adelgazar, que pode axudar. Así que nada, temos aquí este listaxe de mitos con é dicir, todo... nin axuda ao estudio, para nada. Axuda a adelgazar, isto sí que se escoita moito, como que quemas graxa. Claro, pero es que non vai quemar graxo, o que vai facer é, primeiro, temos o azucre e aínda que escolléramos a outra opción, porque si é certo que tamén hai unha opción de libre de azucre, vai ter unha gran cantidade de edulcorantes que vai sentar moi mal, primeiro, a nosa microbiota, tanto edulcorante, e logo, por segundo lugar, non vai facer que adelgacemos. O que vai facer é poñer o noso corazón a 1000, vai nos poñer nerviosos, vai afectar directamente sobre o noso sistema cardiovascular e non vai aumentar tampouco o rendemento deportivo, que vemos aí o seguinte deporte. Bueno, tomo isto e vou correr máis, non? Como me poño nervioso, vou correr máis e vou coller unha mellor marca correndo. Para nada, porque... E o do vigor sexual, que tamén haberá xente que diga... Tamén haberá xente, porque isto en teoría dá alas, e como dá alas, como vai dar alas, non dá alas. É unha bomba de azucre e de cafeína que non vai provocar ningunha mellora do rendemento sexual, todo o contrario, senón que ademais esa actividade sexual mezclada con este excitante como é a taurina, a cafeína, etc., van provocar que teñamos máis risco cardiovascular, así que igual quedamos no sitio tendo aí o... Igual é mala idea e tampouco nin hidratan, non? Hai que ter cuidado tamén a súa procedencia. Claro, si é certo que, vamos, decimos, leva unha cantidade grande de auga, podemos pensar que pode hidratar, pero para nada. A mellor xeito que temos de hidratarnos non é este, porque precisamente todo o contrario, esta cafeína que vai facer é poñer os nosos riles a funcionar máis, porque eso ao final non deixa de ser un tóxico, os riles empezan a funcionar máis para eliminar, entón vamos perder máis auga, así que non hidrata. E nos vai a pedir o noso propio organismo consumir máis auga. E logo, sobre as bebidas enerxéticas e a rapazada, hai unha combinación moi popular
que é misturala con alcohol, é dicir, bebida enerxética e cubata, para entendernos. E que riscos pode ter esta mistura, Héctor? É moi habitual, cada vez vese máis na noite cando para literalmente aguantar máis se tempo. pide ese combinado con este. Por qué? Pois porque vamos pensar que ese efecto de somnolencia do alcohol vaise ver compensado con este efecto excitante da cafeína. Pero cal é o problema? Primeiro, unha falsa sensación de control, é dicir, o efecto do alcohol non o imos notar tanto, vai estar este efecto da cafeína que nos espabila, que nos desperta un pouquiño máis, entón imos pensar que, bueno, pois non vou tan mal, podo coller o coche porque non estou adurmilado, non me sinto con eses efectos do alcohol, entón a pode haber xente que por esa falsa sensación de control acabe collendo o coche. Logo, maior risco de intoxicación etílica por eso mesmo, porque enmascara eses efectos do alcohol, ese efecto de somnolencia, ese efecto de vou deixar de beber, enmascaro por culpa da cafeína, entón imos tomar máis cantidade de alcohol e tamén aumenta a absorción do alcohol, vais a absorber máis rápido e vai chegar eses efectos máis rápido. Así que é unha moi mala combinación mezclar alcohol e mezclar as bebidas enerxéticas co alcohol. Bueno, pois queda claro porque son unha malísima idea en xeral, sobre todo entre os nenos, xa saben, a partir de marzo non as imos a topar de libre disposición nos supermercados, pedirase o carné de identidade precisamente por iso. Afortunadamente, unha medida moi interesante. Pois non sei se temos algunha preguntiña de WhatsApp sobre este tema, dime que sí, querido Héctor, así que imos a ver que nos preguntan. Tomar a medicación con bebidas enerxéticas tamén ten riscos o igual co alcohol? Claro, estou Entendo tomando... que eso xa é alguén maior que nos pregunta. Claro, estou tomando a pastilla do corazón e para empuxala métolle cunha bebida enerxética, claro. Non, si é certo que non é o mesmo misturar a medicación con alcohol, que interactúa máis e interfire máis. Si é certo que coas bebidas enerxéticas interfire menos, pero ollo con medicación como, por exemplo, que estemos tomando para o corazón, para unha arritmia ou para algún problema así, que estamos meténdolle unha gran cantidade de excitante e que nos pode alterar, sobre todo, a nosa función cardíaca. Así que, ollo con misturar medicación con bebidas enerxéticas. Pois aí queda esa advertencia. Temos outra preguntiña para ti, Héctor. As bebidas enerxéticas sen azúcar son menos perxudiciais que o resto? Claro, aquí veíamos todas estas cuncas de café. Que interesante, porque hai algunhas que poñen sen azúcar. Claro, esas que son que veñen con cero cantidade de azúcar, pues dicir, bueno, entón aquí poñemos o azúcar, poñemos o café, bueno, pero eliminamos o azúcar, queda o café. Ollo, porque eses edulcorantes en exceso tamén nos van a afectar, como a nosa microbiota principalmente. Esas bacterias que temos por aí no intestino que viven con nós, vanse ver alteradas por eses niveis excesivos de edulcorantes que tampouco lle sentan nada ben, así que mellor non abusar tampouco dos edulcorantes. Efectivamente, cando nos aparece eso de light, ollo con iso. Temos unha preguntiña máis, Héctor, sobre este tema. Tomo bebidas enerxéticas para estudiar pola noite, cada vez preciso beber máis. Estou xerando tolerancia? Dende logo que sí, porque a cafeína ten ese efecto de tolerancia, é dicir, nós tomamos cafeína para despertar, pero cada vez necesito máis cantidade de cafeína, aínda que tomemos un café normal e molo notar, non? Que cada vez necesitamos máis cantidade de cafeína para poder... Por qué? Porque os nosos receptores que temos da cafeína no cerebro satúranse, unha vez que chega a cafeína aí satúranse, pero o noso cerebro crea novos receptores dese sono, entón claro, necesito cada vez máis cafeína para tapar eses receptores, entón si é certo que vamos notar ese efecto. Eso sí, para estudar non son nada recomendables. Por qué? Porque van nos manter despertos, pero van a afectar directamente a nosa capacidade de almacenar recordos na memoria. Así que non son moi boa combinación. Vas a estar desperta, pero non vas a almacenar moi ben os recordos. Claro, e a retención pois vai ser moito peor. Moitísimas grazas, como sempre, Héctor Castiñeira.